Pois fundouse no 95 e empeceu a funcionar así algo no 96. Era para desenvolver as mulleres a vida social e para facer cousas no rural, sobre todo no rural. Agora mesmo baixou, pero bueno, empezamos, pois, non sei, seríamos 11 ou 12. Despois houve moitas, pero empezaron a marchar. Houve sobre 20, ou, bueno, moitas falamos neste entorno, claro. Habería sobre 20 ou 30, despois empezaron a faltar, porque a xente vai indo tamén un pouco maior. E agora volvemos a ser outra vez poucas. Encima, pois, hai moitas que están fora por motivos de traballo, volvemos a ser outra vez, pois, non sei, 10 ou outra vez por ese nivel. Fixemos excursións, era o que máis. Tratabas tamén de facer algún curso, que facemos, un de iniciación e de perfeccionamento de galego, pero sobre todo excursións, porque non chegábamos para cursos, non chegábamos a ter un número suficiente para as subvencións que daba. Despois facemos a festa das mulleres para reunirnos mulleres, homes e de todo tipo. E o magosto, para seguir así a tradición popular do magosto, e tamén xuntarnos, tamén era para, bueno, para, digamos, que significar un pouco o papel da muller, que sempre foi importante, pero, bueno, quedaba máis na casa. E así, pois, salir todos, non só os homes. Eu penso que sí, Eu, hoxe en día, penso que estamos máis ou menos ao mesmo nivel. A ver, eu estuve estudiando fora, pero levo 27 anos outra vez aquí, traballando e vivindo. Pero, bueno, a xente tamén necesita de todo, como necesitan os sitios máis grandes. Xa temos suficiente con estar moi aislados, con ir ao médico por urgencias, moitas veces temos que ir a Lugo, que son, non sei, 80 e pico kilómetros, como para encima, pois, estamos abandonados, prácticamente. Bueno, ahora mismo, antes había ganado, e, bueno, completábase con algo de viñas, digamos que así. Despois sí, tamén vendías madera, pero ahora, pois, o ganado, como se van jubilando, pois, vais acabando. Entonces, ahora mismo, jubilados, e pouco máis. A xente maior vai desaparecendo, os outros, pois, vamos chegando a maiores. Nenos hai, cantos hai? Poucos. Os do outro lado, porque tampouco non teñen moito medio de vida para vir. Bancos non hai que ir a Fonsagrada, que son 30 kilómetros desde aquí. O médico ven 2 veces a semana, pero, bueno, tampouco non é suficiente. E despois non hai outro tipo de servicios. A comprar, ao banco, todo iso hai que ir a Fonsagrada, 30 kilómetros. Antes as tiendas, o sea, nos bares que hai hoy, había tamén tiendas. Pero como a xente iba a Fonsagrada, pois compraba en Fonsagrada e pararon de ter cousas. Claro que é incómodo, moitas veces, pois, oye, hai neve, hai mal tempo, e resultache, bueno, 30 kilómetros, pois, bueno, xa vas algo acostumbrado, digamos, pero son 30 kilómetros.